Anai vai falando de esquíos e serpes, de plantas e flores que ven ao seu lado. Tamén lles explica que nestas montañas crían os pastores, ovellas e vacas, moi preto do río collen cogomelos, o pan do raposo, como din os vellos. Chegado ao lago, sentan na herba con risas serias, comen a merenda. Cando o sol se agocha, volven para casa. Un día no monte, moi pronto remata. Un día no monte, moi pronto remata. Un día no monte, moi pronto remata. Trailara, trailarala, trailara, trailara.